Podemos? Sí. Bueno, pois antes de nada, moi bons días, moitas gracias, como sempre, por asistir a esta rolda de prensa na que imos informar do contido desta xunta de portavoces na que se decidiu e concretou a orde do día do primeiro pleno deste novo período de sesións, que imos comenzar esta actividade plenaria pois cunha sesión certamente completa que vai comezar co debate de totalidade do proxecto de lei de servicios dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galicia para a sociedade digital. Estamos a falar dunha nova lei que vai permitir dar un paso adiante no intenso labor que ven desenvolvendo a Corporación de Radio e Televisión de Galicia, que pasará a denominarse Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia, pois na promoción, na difusión e no impulso da lingua galega. Ademais, este texto adapta a legislación da CRTVG á sociedade actual, apostando pola alfabetización mediática e digital para promover o bo uso da tecnoloxía e recoñecer tamén as novas falsas, ao tempo que vela pola utilización responsable da intelixencia artificial. A nova lei tamén incorpora a normativa para a elección tanto do Consello de Administración da compañía como do seu director xeral, buscando en todo momento evitar situacións de interinidade indefinida na dirección da corporación como a que estamos a vivir na actualidade, recoñecendo o excelente traballo que están a desenvolver os seus actuais xestores. O segundo punto da orde do día pois se refire ao debate do ditame da Comisión de Investigación sobre a contratación pública da Administración Autonómica. Unha comisión que, non imos insistir xa moito máis, serviu para demostrar a exemplar xestión que levou a cabo o Goberno galego para dotar a Vigo, do que, sen dúbida, é un dos mellores hospitais públicos de España e de toda Europa. E demostrar que a contratación pública da Xunta elévase a cabo con total transparencia e seguindo estrictamente a normativa vixente. Xa tivemos tempo, creo que máis que suficiente, para debater no seo da Comisión de Investigación as distintas posturas sobre estas dúas cuestións centrais, deixando, polas comparecencias, ademais, dos dous conselleiros maiores, os dous máximos responsables do Consello de Contas, que non existiu sobrecuste algún na construción do Hospital Público Álvaro Cunqueiro, por moito que a oposición lle guste repetir este mantra. Constatándose, ademais, que a opción levada a cabo para facelo realidade era a única alternativa posible naquel momento, conseguindo poñelo en marcha nun tempo récord para beneficio dos cidadáns de Vigo e de toda a súa contorna. A continuación, a sesión plenaria acollerá a comparecencia do conselleiro de Emprego, Comercio e Migración para explicar as liñas mestras do seu departamento na procura de man de obra cualificada para a cobertura de vacantes en sectores estratéxicos de Galicia. Unha liña de actuación que está a favorecer a incorporación non só de profesionais adecuados no noso mercado laboral, senón tamén abre a porta á incorporación de mozos e mozas tanto procedentes da formación profesional como da formación universitaria. Pasando xa ao apartado de proposicións non de lei, o Grupo Popular vai defender neste pleno dúas cuestións que consideramos de máxima actualidade e de máximo interés para Galicia e para os galegos. A primeira delas ten que ver co desenvolvemento do sector eólico na comunidade galega e, a través dela, pedimos á Xunta e tamén aos proxectos que dependan da autorización do Goberno central que leve adiante todas aquelas medidas, especialmente as orientadas á repotenciación de parques eólicos, que supoñan unha mellora ambiental ao mesmo tempo que garante un uso eficiente dos recursos existentes na comunidade galega. Somos conscientes de que cada territorio debe facer uso do seu potencial dun xeito racional e eficiente, traballando nunha transición cara a un modelo sustentable e un novo mix enerxético onde a xeración de enerxía eléctrica a partir de fontes renovables xoga un papel fundamental. Dado que as plantas de enerxía renovable existentes instaláronse polo xeral en emprazamentos cun importante potencial de fontes de enerxía renovable, consideramos que a repotenciación pode garantir o uso continuado deses emprazamentos, reducindo ao mesmo tempo a necesidade de designar novos emprazamentos para proxectos deste tipo de enerxía. Ademais, a repotenciación inclúe beneficios adicionais,
como a conexión á rede xa existente, un grau de aceptación pública probablemente máis elevado e o coñecemento do impacto ambiental. Un impacto ambiental que, en principio, é menor ao reducirse o número de xeneradores dun xeito moi significativo. A segunda das nosas proposicións non de lei ten que ver cunha cuestión na que non nos imos cansar de insistir ata que o Goberno de España teña ben atender as nosas peticións. E non é outro que o relativo á transferencia e á rebaixa de peaxes das autoestradas estatais, que neste caso se amplía con demandas de modificación a proxectos anunciados dende o Goberno de Pedro Sánchez para a comarca de Vigo. En concreto, en primeiro lugar, o que pedimos é, unha vez máis, que o Goberno de España proceda á transferencia da titularidade da AP9 nos termos aprobados por unanimidade neste Parlamento galego. Ao tempo que se inicien con carácter inmediato negociacións coa concesionaria desta autoestrada a fin de que se proceda a liberar a peaxe do tramo Vigo-Porriño para abordar de xeito urxente os problemas de seguridade da A55, por considerar que a solución máis rápida, inmediata e económicamente máis viable ao problema da alta sinestralidade desa vía. Unha segunda cuestión que demandamos que con carácter urxente o Goberno do señor Sánchez propoña novas alternativas ao trazado proposto da autovía das Rías Baixas desa A55 pola grave afección que provoca as parroquias de Vigo, concretamente a Bembrive, e tamén as de Mos, as de Sanguiñeda, Petelos, Pereiras e Tameiga. A alternativa que o Goberno de España entende como a máis recomendable conleva un altísimo impacto dende o punto de vista territorial, especialmente respecto da proposta recollida no Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Mos e en parroquias como Bembrive no Concello de Vigo. Ademais do corte de vías municipais, estructurantes e múltiples afeccións a viaductos e aguas. E todo isto sen esquecer o inexplicable modo de proceder do Goberno do señor Sánchez que, pese ao forte impacto no seu territorio, fixo partícipe ao Concello de Vigo da definición da alternativa proposta, pero non tivo ningún tipo de comunicación previa a este trámite cos demais concellos afectados, nomeadamente o Concello de Mos, que adaptou o seu plan xeral ao trazado marcado polo Ministerio de Fomento no ano 2015. E por este motivo, en terceiro lugar, dentro desta proposición non de lei, exiximos ao Goberno de España a inmediata apertura dun período de interlocución institucional, de interlocución tamén técnica, con todos os concellos afectados para definir a actuación de modo que sexa respetuosa co territorio, socialmente viable e supoña unha infraestructura axeitada e segura para a mobilidade da zona, que creo que é o que todos desexamos. Tamén relacionada coa situación das autoestradas de titularidade estatal é a primeira das preguntas que formularemos ao Goberno galego. En concreto, imos pedir a súa valoración sobre a suba de peaxes que se viviu a comezos deste ano 2025 nas autoestradas de titularidade estatal, manténdoas, desgraciadamente, como as máis caras de toda España. Sen esquecernos de que os usuarios da AP53 continúan a día de hoxe sen gozar de descontos nas peaxes, a pesares do anuncio realizado polo Goberno Central para estender esta autoestrada as bonificacións coas que conta a AP9. A segunda das preguntas que faremos ao Goberno galego ten como obxectivo coñecer as melloras que se están a incorporar no Programa Galego de Cribado Neonatal, un ámbito no que a Xunta é pioneira e que traballa na busca de prazos de diagnóstico máis reducidos e unha xestión máis áxil, coordinada e eficiente que redunda, sen dúbida, nunha mellor atención aos nosos nenos. E para rematar, a nosa terceira pregunta ao Goberno galego versa sobre as liñas básicas do Plan Integral de Actuación para a Renovación e Impulso dos Centros de Información á Muller, logo de que neste ano 2025 a Xunta incrementara o apoio anual a estes centros en máis dun 30%, superando os 6,5 millóns de euros de dotación económica, o que creo que ratifica a aposta do Goberno pola utilidade deste tipo de servicios integrais de información á muller. E pola miña banda nada máis, simplemente poñerme a vosa disposición por si considerades oportuna algunha aclaración ou algunha pregunta sobre estes ou outros temas.
Bueno, o que teño que lamentar profundamente que se saque de contexto unha frase que estaba referida a un asunto moi concreto que se estaba referindo nese momento. Dende logo, podo acreditar con total seguridade que nunca foi a vontade do señor Ferro negar os acontecementos tráxicos que tiveron lugar en San Simón durante o seu uso como presidio franquista. Nada máis lonxe da realidade. O señor Ferro estaba respostando a unha afirmación moi concreta dunha diputada do PSOE que afirmara que en San Simón era un lugar habitual de fusilamentos masivos, algo que non se corresponde coa realidade histórica. En San Simón, ata onde eu teño coñecemento, e coñezo bastante ben a historia da illa, como comprenderán por razóns de xeografía, se produciu un único fusilamento de, quero recordar, según as fontes, entre 8 e 9 presos de orixe asturiano e leonés, quero recordar. Esa é a existencia de fusilamentos que se acreditan documentalmente na illa de San Simón. Despois, por suposto, hubo moitísima máis morte, sufrimento, debido fundamentalmente ás durísimas condicións na illa, tanto en cuestións de salubridade, de alimentación, de hacinamento e demais. Polo tanto, xamais estuvo no ánimo do señor Ferro negar esa realidade. E resulta un tanto ofensivo, se me permite tamén, aproveitar esa descontextualización para atacar a un diputado que creo que ten un compromiso democrático francamente, en fin, acreditado. Polo tanto, se desa descontextualización algunha asociación ou persoa se puidera seguir sentir ofendida, eu, por suposto, no nome do diputado e do grupo, lle pido disculpas, porque nunca queremos crear sufrimento con estas cuestións, máis nun ámbito tan sensible, pero tamén lle digo que me parece que hai un uso espurio desa declaración, porque no ámbito e no contexto do debate que estábamos mantendo, todos os alí presentes entendíamos que a afirmación se refería exclusivamente a negar a existencia deses fusilamentos masivos e a nada máis. E, de feito, na propia resposta da diputada se referiu novamente a ese tema concreto e puntual. Polo tanto, máximo respeto polas víctimas do franquismo, como non pode ser de outro xeito, pero tamén pedimos respeto, en primeiro lugar, hacia a memoria histórica que está acreditada e, en segundo lugar, tamén hacia os nosos diputados, porque xamais estuvo no ánimo dese diputado decir ou negar a existencia dun pasado tráxico en San Simón, que, se mo permiten, xa a nivel personal, considero que é suficientemente tráxico de por sí para que teñamos que engadir maior traxedia a traxedia. E, polo tanto, volvo a repetir, disculpas se alguén o malinterpretou ou se sentiu ofendido por ese intento de descontextualizar e, dende logo, ratificar unha vez máis o noso respeto a todas as víctimas do franquismo que padeceron o sofrimento en San Simón. De carácter extraparlamentario, te dicía vos que de momento non contempla a moción de censura en Santiago con todo o lío que hai, que en todo caso que tedes unha posible abordar no futuro con eses concelleiros que van quedar do grupo non adscritos para garantir a gobernabilidade na cidade ou como ve a situación que está a ser algo eso? Creo que o Partido Popular non podería ter en Santiago mellor liderado que o de Borja Verea, do mesmo xeito que estou convencido de que Santiago non podería ter mellor alcalde que o señor Verea. E, polo tanto, o análise xa concreto e puntual da situación do Concello a el lle corresponde, dende logo, vai contar co respaldo de todos nós. Creo que a todos nos causa unha profunda preocupación ver o que está acontecendo, tanto no ámbito do grupo, xa non sei calificar municipal socialista, porque xa non sei moi ben cal é a calificación que merece neste momento, como no ámbito do goberno xeral da capital de Galicia. Me parece que os compostelanos merecen algo máis do que están tendo neste momento. E o Gallá, máis pronto que tarde, poida ter un alcalde á altura do que se merecen, que estou seguro que se chamará Borja Verea. É unha cuestión que lle corresponde exclusivamente valorar ao Grupo Municipal e a Borja Verea. E volvo a repetir, a decisión que el tome, dende logo, vai contar co respaldo, estou seguro, de todo o Partido Popular. Algúnha outra cuestión? Pois moitísimas gracias e vémonos no pleno.